paralelo. Bos días. Hoxe imos coñecer unha muller extraordinaria. Chámase Manuela Moscoso. Bos días, Manuela. Isto non tuvo moita gracia. Venimos ver a jurado siguiente, xa verás. Ser Galicia. Violencia. Motorista madrileño. Travestismo. Baixas paixón. Mal gusto. Non lo perdan. Non hai mellor puñacado mesmo pau, caralho. Sanidade pública. Só dendo optimismo e a confianza nas xentes deste país podemos esperar que numeriños como os que imos ver agora non se repitan nesta nosa televisión pública. Bos días, abogado. Bos días, señor. Sanitas sanitatis. Que tal, como andamos? Molesto? Non, home, non. Vostede nunca molesta. Caramba, pois iso sí que é unha sorpresa. Era unha broma, home, claro que molesta, claro que molesta. Que si me gusta. A tradición e que non se perda. Se queda un pouco mal, séntese. Permiso, podo sentar. Vostede tamén anda algo deteriorado, verdade? Bueno, precisamente. Vamos a ver. A ver que lle parece. Penso eu. Sí. Por que en lugar de pagarlle un pastón ao médico pola súa factura, non facemos que a cada español se lle quite unha parte do seu soldo? E con eses cartos facemos unha caixa común para crear unha especie de cobertura sanitaria que asista a todo o mundo se ten necesidade, pero dun xeito gratuito. Pois pareceme unha idea formidable. Sabío. Iso que me conta vostede xa existe. Chámase Seguridade Social. Seguridade social, caramba, pois sabe que lle digo? O nome non está nada mal, pareceme axeitado. Sen embargo, penso que non é exactamente igual. Pero como que non, home? Financiar con impostos a atención médica de todo o mundo, é Sí, iso, non? pero con unha idea básica, elemental e diferencial. Cal? Na miña idea é que nos sanatorios, nas clínicas e nos ambulatorios, Sí. todo o mundo, e repito, todo o mundo estea en pelotas. Que lle parece? É a idea máis brillante que escoitei na miña vida, amigo. Estaba seguro. Claro, entón ir ao médico íase convertir nun acto festivo, lúdico, divertido. Natural, xa ves o que vai collendo a idea. Imagine, por exemplo, as enfermeiras en pelotas, Xa, as auxiliares de clínica en e pelotas. os vellos morimundos tamén poderían vir en pelotas, xa que sí? Sí, bueno, tamén, pero cuidado, non se me vaya. Vostede pense. Enfermeiras en pelotas. Si non vi os accidentados de tráfico que veñan tamén en pelotas. Tamén natural, pero non se me desvíe. Sí. Faga o favor, faga o Sí. esforzo. Vexe a idea. Enfermeiras Sí, home, en sí. pelotas. As enfermeiras. Enfermeiras en pelotas. Os En enfermeiros. pelotas. En pelotas. En pelotas. Pero que maravilla. Ai, o pillou. Iso é un avance moderno que non o hai nin en Holanda. Non me descentre. Bueno, moitas gracias a todos, Estou moi nerviosa de falar en público. Veño a facer unha pregunta. Quero saber se a Seguridade Social me paga a min un aumento de peito. Que me di, señor Feixóo? Non hai ningún problema. Ai,
Señor Feijóo, hasta parece que me gusta este moitísimo máis. O sí o natural. Mire, mullercito me unha cousa, Os hombres gustañen moito as mulleres do peito grande. Señora, pois dirá que a chamo atención. Así que vou meter unha 140. Que me di usted, señor Quintana? Unha 140 estaría ben, 140. E dai para arriba. Bueno, aí para arriba tampouco se pasa, me só pareceré unha vaca lechera. E daquela teremos outra circunstancia de agravio que vostede tamén terá que explicar desde esta tribuna. Bueno, e usted, señor presidente Touriño, que me di? Carjolle ben a silicona ou non? É un bo camiño. Mira unha cousiña, non podería buscar aí no medio dos seus papeles e darme xa un volante para que eu vaya buscando cita. Non busca jola, que teño tempo de sobra. Solo lle vou decir unha cousiña que te agradezco moito, Tan pronto como eu teña a miña operación de aumento de peito feita, dixo vola todo aquí en público. Hei de vir aquí para que vos poidades disfrutar estas montañas paisajísticas. Xa é o teu turno. O dentista agárrate. Non estarás nerviosa, cariño. Non, que va. Non te preocupes por min. Veña, pois vai. Vou, Ai, a miña muller e os dentistas. Pobre. Sempre se pon moi nerviosa cando vivo. E claro, ela é tan boa persoa que eu teño medo de que lle fagan dano e non se queixe. É que é tan boa persoa, é tan boiña. Pero nunca se queixa. Ela é así. Non se queixa por nada e sempre lle digo eu, pero muller, tes que queixarte. A xente ten que saber se algo non te agrada. Pero non, ela ten un corazón tan grande que claro, é así. É moi coitadinha, Tanto que lle custa moito relacionarse coa xente. A xente pensa que é parva, pero parva non é, Boas, voy a ter un paquete. Eso debe ser así. Vale. É eso, é moi boiña. Eu sempre lle digo, tes que abrirte máis. A xente ten que saber o que pasa. Ui, o que debe de estar sufrindo, Porque a miña muller é moi sufridora, Cuidado, moi sufridora. Claro, garda todo dentro, non bota nada fora. Eso é moi malo, Eso é moi malo para todo o mundo, Porque se te vai consumindo por dentro, e claro, eso acaba coa saúde de calquera persoa. Eso é horrible. Xa digo, lánzate máis, disfruta máis das cousas, disfruta máis da vida, fala coa xente, relación. Ai, cariño, se estás aquí. Non te faría moito dano, non? Non, que va, soportable. Ai, bueno. É que estaba preocupado, como sei que es tan boiña, que non te queixes por nada, pero... Bueno, imos tirando, mira. Vou te dicir unha cousa, A partir de agora vas prometerme que te vas lanzar un poquinho máis. Ai, trosquiño. Non sabe a sorte que ten dos caras de non ter fígado, Teño o meu escarallado, reventado. Debe ser o cambio do tempo ou o licor café de onte, que onte arrimei de carallo, Que va, como vou ir ao médico, ti és parvo. Mira aquel coxiño abaneando pola cuneta, vou parar. Suba, desgraciado, suba! Que? Desde logo, hai días nos que un ten mala sorte. Ai, por certo, súbame a súa cara. Se tivese as neuronas no seu sitio, probablemente lembraría o meu nome. Pero non é o caso, claro. As neuronas no seu sitio. Que a me dera ter neuronas, só. Pero que carallán é vostede? Como se chama? Eu son o Dr. House. Carallo, Dr. House, sí, home, sí, va. Por eso me parecía a min tan simpático. Ai, como me gusta o seu programa, Sobre todo cando se ri dos desahuciados e dos que van morrer, é unha maravilla, os carallo, Ás veces tamén fago burla dos ignorantes, dos pailáns e dos perdedores en futuro. Xa sabe, tipos como vostede. Que carallán macho, eu pártome con vostede. E a min o seu programa e o das viudas son os que máis me fan rir da televisión. É vostede máis parvo do que parece. E iso é un feito extraordinario, amigo, créame. Así que parvo extraordinario, nunca me chamaron tal cousa. Mire, xa decía meu pai, os coxos teñen mala hostia, agora teñen unha chispa tamén de carallo, Estou farto. Non soporto caerlle ben a xente. Para aquí, por favor. Sí, o que vostede queira, pero... Ai, mira unha cousa, xa que estamos aquí, estes días arrimoume así algo de dor ao fígado, de que pode ser? No fígado o mellor é beber alcohol. Moito alcohol. Moito. Ata reventar. Se todos os borrachos bebesen alcohol ata reventar, o mundo sería un sitio mellor. Hala, ata logo. Veña, pola sombra. Que che dixen eu, Trotsky, Non hai mellor cuña ca do mesmo pau, carallo. Mira, agora imos parar aí adiante e voulle mandar unhas serviñas que vou quedar como un chimpín.
Que tipo este House, Que agradable, que simpático, que boa persoa, Eu creo que lle caí ben, Si, ó. A revista das Letras Galegas ten a honra de presentarlles hoxe a actuación estelar de Castelao. Vai un galego ao médico e dille: doutor, se me toco co dedo aquí, doeme moito. E se me toco aquí, moitísimo máis. E se me toco aquí tamén, e aquí tamén. E aquí detrás, moitísimo máis aínda. Doutor, que me pasa? O doutor respóndelle: ten roto o dedo. Moi gracioso, verdade? Pois eu non lle vexo a coña, non lle vexo a gracia a rirse dos defectos físicos dunha persoa. Por que non proban vostedes a romperse un dedo, ou un brazo, ou a cabeza? Que coño? Jefe, que yo lo que tengo es como un poco de dolor en la espalda, casi nada, de la humedad, que tienen ustedes aquí una humedad que me está matando. Normal, aquí en Galicia hai unha humedad moi grande, pero mire, eu xa contaba con ese tilla aquí, un feixiño de ortijas, e voulle facer unha freja coas ortijas que vou deixar novo do trinque. Pero como ortigas, coño, eso me va a escocer. Bueno, normal, pero tamén lle van a activar a sangre, van a quitar ese dolor. Sí, hombre, se levante por arriba. Venga, dele ahí, jefe. Ahí. ¡Oh! ¿Qué? ¿Millor? La verdad es que escuece bastante y el dolor sigue ahí. Home, se siga aí, logo a cousa xa máis serio, unha humedad xa de terceiro grado. Espera que teña aquí uns toxos maravillosos, xa verá como isto lle vai mellor. Unhas frejas con toxos. Coño, pero eso me va a dañar. Normal, pero tamén lle vai quitar a humedad, co calor, xa verá. Espere, prepárese, ajarse. A ver. ¿Qué? ¿Millor? La espalda sigue igual, solo que ahora como escocida y arañada. Pois é raro, porque os toxos tiñen que eliminar as toxinas e cosas digas. Mire, imos recurrir a unhas pedras que teño aquí, que deixei toda a noite na lareira, tan quentiñas, tan fervendo, a ver se as pedras lle fan algo. A ver. Joder, pero eso no me va a quemar, gallego. Bueno, vou poñer un guante por si as caso, pero eu quemar, creo que non lle van quemar, A ver. Bueno. A ver, está. Vamos allá. ¡Ah! ¡Oh! ¡Ya! ¡Millor! ¡Oh! Ahora parece ya que lo que es la humedad que ya no me afecta tanto. Ya entre que tengo la espalda así como dolorida, que va escocida y arañada, que ya no... Y bueno, luego que seguramente que me habrá matado usted algún nervio y eso también puede influir. Normal. Isto non hai carto que o pague. Sabeduría popular. Moi boas noites, Galicia, que tal Galiza? Elixan saúdo uns e outros, pero sexan todos benvidos a unha nova edición do seu concurso favorito, o máis galego. Atención, se ten vostede algún achaque, se lle doen os cadrís, se non aguanta dos callos, se ten artrite, reuma ou ardores de estómago, non cambie de canal, porque hoxe imos falar de medicina. Están connosco, como non, o doutor Gregory House. Sei que me vou arrepentir de dicir isto, pero por unha vez, boas noites. House dixo boas noites para que logo digan. E xunto ao famoso doutor está connosco Paco de Freixas, menciñeiro da parte de Carnota. Boas noites, Paco. Vai tomar polo cu, payaso, vai tomar polo cu. Copiándolle o estilo a House, sí, señor. En fin, imos coa pregunta de hoxe. Atención, se a túa sogra ten unha pulmonía, que facer? Torno para House. Se un non é imbécil perdido, a pulmonía trátase de sempre con rebuxolicina activa de grau 12. Pero se vostede é imbécil, probabilidade nada desdeñable. Pensaría que unha pulmonía trátase con Robixon 400. E se me pican ainda pode decir 4 ou 5 nomes raros máis. Con nomes raros, sí señor, vaya resposta. Así se tratan as enfermidades. Vexamos ese galegómetro, que neste caso vai subir ata un 90% de galeguidade. Noraboa, House. O seu turno, Paco. Como se cura a pulmonía da sogra? En América cúrase, como di aquí o coxiño este. Pero aquí en Galicia non. Aquí deixamos morrer a sogra. E así vendemos as veijas a ver se nos dan ojo por elas. Morrer a sogra, iso é o que eu chamo un plan sen fisuras. Vexamos que di o noso galegómetro, que neste caso marca un 100% de galeguidade. Noraboa,
Paco é o gañador desta semana. En fin, ata sempre, doutor Gregory House. Por certo, señores, o doutor vai quedar uns días entre nós a ver se aprende algo. Ai, que chispatello. Era unha broma. Ata sempre, Galicia. Ata outra, Galiza. Ai, mira, Iciña, porcona, House está en Galicia. Ai, que emoción. Ai, Dios mío, que guapo que é, que guapísimo. E din que é un maleducado. Bueno, maleducado é o teu home, por poñer un exemplo, pero non ese House que ten moitísimas clases. Ai, xa pode ser maleducado. Eu tapo a boca cun xal e cepíllamo sin problema. Ai, que vos tagada. Date calada que te podo ir o teu Paco e crías un enemistas. Que me escoite, se non traballa a leira, se vira alguén a sementala. Mira, creo que estamos aquí as dúas de parola e debíamos de coller a ir ao hospital mirar a ver se xa está aí co plaza fija. É que vamos ali, que lle decimos? Ole, mire, vemos ver se está a House aquí ou que? Pareces tonta, hai que buscar unha excusa moito máis elegante. Por exemplo, decimos, mire, temos un volante do noso médico de cabeceira que non deixemos, que quedou na casa, e vimos aquí para que nos mire as almorroides que son como a centollo. Que imagínate, un test de bobina. A la arranca que estamos tardando. Ai, axúdame, miña filla, que non podo. Ai, estás como un odre, cada día peor, Arreatou como un odre, Herbur. Mira unha cousa, eu non estou depilada, ti estar depilada. Ai, eu donde vai que non? Arrea, pois é igual, porque ese médico House se jura que lle gustan os bosques frondosos de eucalipto. Anda para o hospital. Mira. Eu non teño a culpa de que sexa vostede un ignorante e un estúpido. Se eu digo que esa señora ten a próstata inflamada e que ten a próstata inflamada, é punto. É que as mulleres non teñen próstata. Desculpa máis imbécil. Non se lle ocorre nada mellor. Ai, porcona, estou sofocadísima. Que idea tan tonta tuve en vir aquí ao hospital a ver se estaba ese House. Ese House non está en Galicia, muller. Cala a boca e pon cara de enferma, viva. Sí, pon cara. E parecerá que iso é cara de enferma, parva. Mira para aí. Podes por din que non lle... Mira que ben lle quedou o bastón. Vamos a dicirlle algo. Vamos lle decir o das almorrás que seguro que lle justo. Non, teño unha idea mellor, víbora. Que? Vamos lle decir directas ao asunto. Xinecoloxía. Ai, ti tes estudios, ti sabes poñer a lavadora. Mire, doctor House, vimos aquí porque a miña compañeira pideu cita previa. E entonces quere a ver se usted lle pode mirar os baixos. Perdón, como di? Bueno, que a miña compañeira está casada, pero quere a ver se usted lle pode facer unha masaxe nos baixos. Entende? Entendela vostede, señora, sería un milagre. E digo señora, porque sei que existen os milagres. Senón sería vostede señorita todavía. Foi un piropo, que riquiño, víbora. Ai, aparte de riquiño, fala tan requintado, tate caladiña. Mire, e logo, para que el señor traballo non lle apetece vir con nós a tomar un cafés. Señora, a min nunca me viron nin me verán en público con dúas mulleres tan pouco atractivas como a vostedes. Chamouche, señora, iso que algo quere, viboriña. Tate caladiña, mira a xente que mala é, que din que é un grosero, non é pa nada. Doutor, e logo non sería ben que nos explorara un pouco? Antes preferiría explorar o Polo Norte en bikini, non sei se me entende. Ai, que cousas tan bonitas diste, mi viboriña. E logo, Juanito, sácateme diante. Doctor, faja comigo que queira, explóreme, desnúdeme. Señores, nunca vi a dúas mulleres tan lerdas e faltas de entendemento como vostedes. Estou comezando a ver paisaxes con vostedes dúas xuntas. Que dixo? Se mo permiten, señoras, direilles que me están vostedes excitando. Que nos chamou? Digo que rezuman vostedes sensualidade. Pero que descarado é o tipo este. Pero vostede... Porque para que se mete con nós. Vamos a aguantar todas veces. Que te pasa con nós? Sinvergüenza, hombre. Ai, que desilusión máis grande, viboriña. Tate calada, que o leven en paviola ou en guindastre. Ponte fora. Ai, Galicia! Marcho pro bingo, Abrígate. E leva a bufanda, que vai moito frío fora. Non é ser, só. Ala, hasta logo. Ai! Ai! Pues vai ser que sí, Anda, dame a bufanda. Sí, sí, Toma. Ai, miña naiciña, que mala cariña nos ten, Non sei. Está amarelo perdido, chino, Non fagas burlos, home, non ves que está moi mal. Está de
delirando. Pero, pulpociño, xa sostras nunca lle fixeron mal a ninguén. Vanche facer a ti. Non sei eu, Para min que isto non funciona. É que esta tecnoloxía occidental será todo punteira que queirades, pero para min que non é moi humana. Xa falou o listo, home. E logo ti que lle dabas como lista do carallo. Isto. Un aire puro de Siberia curábase todo. O mairo non sei, pero mira onde tes unha botella de gas. Ai, como che sabe a ti o gas, ó. Que amigo bucho sempre de gasear a xente. Cada unha como é. Isto non me pode facer mal a ninguén. Ponlo aí. Jarro eu, Ella, cárgalle. Ábrele. Dalle, Har, Dios. Moito me recordo a vos tempos esto. No para que remata, hombre. Que, pulpociño, millor? O gas xente de maravilla. O gas. Pero este non é oxígeno, este é ozono, home. Ai, está, contado que lle vai sentar mal. Menos mal que sei que jodaba. ¡Ay, Regalita! Hola. Hola. Diana, tía, ¿cómo te pasas? Llegas tardísimo. ¿Pero qué pasa, tía? Só chego 50 minutos tarde. É que estiven de compras. Mira, esta camiseta tiña un 30% de desconto. E estes pantalóns un 70% de desconto. En total, un 100%. Que che parece? ¡Qué guay, tía! ¡Qué pasada! ¡Qué guay! Houve un día en que os galegos puidemos ter descuberto a penicilina. Puido ser, sí, pero non foi. Xa casi o temos, Para min que se seguimos así, en pouco tempo imos descubrir un remedio contra os procesos bacterianos. Pois déixame ver. Ui, casi o temos. Isto vai ser un avance grandísimo para a humanidade. As vidas que imos salvar. Xa é hora. Ai, pois sí, xa empeza a sesión vermú. Imos. Para min que deberíamos quedar, Veña, home. Isto é moi importante. Acá hai que divertirse. Aparte, hoxe quedei con unha chavea, Xa, pero é que estamos a piques de conseguilo. Veña, mira, dígoche dúas cousas. Orquesta, panorama. Home, se está a panorama, imos isofato. E a quen deixamos aquí? Home, pois... podemos deixar o atontado de Fleming. Fleming! Ven aquí. Ti botalle un vistazo a isto que xa casi está, Cídalle aí. Hai que ver que atontado está este Fleming. Mira que pinta de desgraciado. A este non lle gusta divertirse. E digo unha cousa, Para min, que deste Alexander Fleming non se vai acordar ninguén o día de mañá. Pero quen se vai acordar de Fleming? Sosó. Ai. E así foi como os galegos nunca descubrimos a penicilina. Dios. Entró por el ojo y me salió por la locura de verdad. ¡Es una vergüenza! A ver si así... Queda o teso! Fallo boca a boca, fajo yo eu! Ese rollo de Evaristo dicindo a ver de que parte coxeu. Dame que pensa da vida, home. Ora que el Superhouse non cae nunca. Que va, como verían. Neno! Bota todo. Pensa que no somos... Dios mío, no lo conseguiré. Lo tengo que tirar. ¡Dalle puntado na cabeza! O seu programa, Mario de Viudas, son os que máis. ¿Qué? Retomamos. Parecía que hoxe todo ia ben, que non tería que comparecer ante todos vostedes para lamentarme por un deses chistes de mal gusto impropios deste tempo que estamos a vivir. Pero non, estaba moi equivocado. Errare humanum est. Vexa. Pasa, tío. Que tal? A festa, Non vexas. Por certo, tes hora? Sí. Merda.
Sempre picas, carai. Sí. E mira que me digo sempre, non colla o vaso camando o reloxo, non colla o vaso camando o reloxo, pero non hai maneira. Vou ter que cambiar. Por certo, sí. Ainda non me dixaxe a hora que era. Ah, sí, mira. Payaso, carai. Non hai maneira, Ainda por riba está parado. Que máis nos queda por ver? A onde imos parar? Señoras e señores, amigas e amigos, todas e todos. Ata a semana que ven.